A Rúa Real e o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago transcorre en Caldas de Reis pola Rúa Real, unha fermosa rúa que se enche de vida, especialmente os luns, día no que se celebra o seu mercado local. Aquí, cada semana, establecen os seus postos ambulantes comerciantes de distintas localidades para ofrecer a forasteiros e locais os seus produtos. No número 63 desta rúa atopamos a Praza de Abastos, un edificio singular construído en 1929 por Juan Fuentes Echevarría, un inmigrante caldense que se fixo rico en América co millo e que quixo honrar con esta construción a memoria de súa nai, Graciana de Echevarría, e do seu tío, cuxas efixies en bronce aparecen nos baixos relevos. A inscripción da fachada principal recorda-nos os mecenas desta construción. Así mesmo, podemos contemplar a fonte, construída polo Concello un ano máis tarde que o edificio, a petición do propio Juan Fuentes, quen fixo unha doazón de 23.500 pesetas para o proxecto. Está protexida nun nicho no arco central da fachada, o cal culmina cunha semicúpula revestida de cerámica vidrada en esmalte dourado. Todo isto proporciónalle un carácter monumental e unha singularidade escenográfica a un dos edificios máis recoñecibles de Caldas de Reis, así como un dos lugares con máis bulicio desta localidade.